pensar, ostra mai, e si eu non emprego a cabaza típica ou a abóbora típica, a naranxada, a redondada, que se emprega nos amaín para facer os calacús. Non, eu emprego esta especie de cabaza ou esta especie, sobre todo esta que vai ser a protagonista desta nova receita da canle, porque a sobremesa ou doce con que podemos festexar os amaín empregando esta cabaza ten moita ciencia que contar. Se queres saber que tipo de ciencia ou que aspectos científicos están detrás desta cabaza e do que nos pode dar, xa sabes o que tens que facer. Dalle, comezamos! De xeito alternativo estas datas próximas, esa noite do 31 de outubro ao día 1 de novembro, día de dos defuntos, que é o Samaín, esa celebración de orixe céltica. Non imos entrar en temas de americanadas, de Halloween e demais. O noso é o noso orixe céltico, a nosa festa, a nosa celebración é o Samaín, nada de ir de disfraces, para iso temos o troido. Simplemente o que temos que facer é festexar o fin da colleita, o fin do outono, o comezo do inverno, e de algún xeito, de forma fantástica, de fantasía, de forma lendaria, pois nun xeito de comunicarnos cos espíritus, coa Santa Compaña, con a xente máis alén, en fin, todas estas cousas tan fantásticas en base científica, en evidencia científica, que existen na cultura popular galega e que tamén forman parte do Samaín. Se ven no Samaín, o que sabemos facer, pois é coller esas cabazas anaranxadas, máis ben rechonchas, gordiñas, aplatanadas, é dicir, máis chatas, que teñen unha polpa, unha carne compacta, unha codia dura, que no medio teñen as sementes, que son sementes brancas, dentro están as pipas de cabaza, que recordades son nutricionalmente moito máis saudables a niveis de graxas saudables que as pipas de xirasol, e que non teñen moita máis ciencia que contar, que o seu nome científico, Curcubita máxima, deixo-vos aquí embaixo o nome, porque o que se fai é, pois, un coitelo facerlle a unha serie de cortes para facer así a modo de calaveiras ou cabezas ocas nas que se pon unha vela ou unha fonte de iluminación para facer de rechamo ou de, para asustar os nenos, para alumear a noite ou para ir buscando ou chamando polos espíritus. Moita máis ciencia non hai. Como vedes, non dispoño dela físicamente. Non a merquei, non a comprei, porque non a empregamos, nós non celebramos o Samaín como tal, nin o outro tampouco. Nin nos disfrazamos, nin imos polas portas pedindo o truco ou trato en lametadas ou larmeiradas, nin tratamos de buscar comunicación con ningunha persoa que non sexa a que temos diante físicamente. E por iso, pois, como viste na introdución, tiñamos os outros dous tipos de cabazas que existen, que tamén son cabazas de inverno, que é a cabaza, neste caso, a máis semellante a do Samaín, que é a cabaza moscata ou moschata, deixo-vos aquí en baixo o nome, que é a que se emprega para facer as cremas, os cremes, os purés, porque a polpa, a carniña, é tamén de cor amarela, amarela anaranxada, tamén é compacta, grosa, e se emprega tamén como sustituta da pataca, en algúns casos, hai moita xente que a emprega, outra emprega para facer espesar pois, certas cremas, certos purés, ou facer directamente o puré. E ten moitas menos sementes, xa aquí non hai pipas, e atópase sobre todo na base. E outra especie, perdoade se vos dou un pouco a espalda, que é a protagonista, ou que eu quero que sexa a protagonista deste novo vídeo, desta nova receita da canle, que é a curcubita
ficifolia, que é a ucidra, tamén coñecida como a cabaza do cabelo de anxo. O cabelo de anxo, que é un doce, unha sobremesa, que pode comerse así só directamente, ou tamén comerse como, ou empregarse como recheo de outras sobremesas como as maionesas, por exemplo, que é moi típico. Que se obtén é unha confitura filamentosa obtida da polpa ou da carniña cocida desta cabaza. Que a polpa ou a carniña desta cabaza difire moito das outras dúas porque é moito máis fibrosa, moito máis filamentosa, é máis branca, as sementes tenas dispostas moi semellante ao que aquí coñecemos, bueno, no Brasil chamanlle conde, fruta do conde, no Brasil chamase fruta do conde, e aquí chamámoslle chirimoia. Ben, pois é moi semellante, se comestes algunha vez unha chirimoia, a polpa, a carniña da chirimoia, é moi semellante a polpa, a carniña da curcubita ficifolia. Ben, pois, con isto, con ela, queríamos aportar dúas cuestións científicas. Por un lado, o tema da diferenza entre mermeladas, xeleas e confituras. Como neste caso, que nos atinxe a confitura, se imos ao codo alimentario, que é o que nos define os alimentos, veremos que cando imos a mermeladas, xeleas e máis confituras, en confituras atopamos que é todo preparado o producto preparado a partir de determinados froitos ou ben xa cocidos ou ben enteiros ou ben en puré ou ben a propia carne ou a propia polpa que aos que se lle engade ou non, pois unha serie de ingredientes para darles un sabor máis doce e que a través do seu cocemento pois se adquire unha determinada consistencia máis ou menos, digamos, viscosa ou túrbida, non? Que ten unhas certas características reolóxicas propias. No caso das xeleas serán dun xeito, no caso das mermeladas serán do outro. Se consumides na casa marmelo, pois xa saberedes do que vos estou falando, non? Da consistencia esa un pouco de xel, non? Que se forma neste tipo de preparacións. E o segundo aspecto científico que nos atinxe no caso do cabelo de anxo, como confitura que é, e tamén no caso das xeleas ou das mermeladas, e no marmelo mesmo tamén, é o termo da pectina. Que é a pectina? A pectina é un polisacárido, formado principalmente por moitos ácidos galacturónicos que na maior parte das froitas, sobre todo nas mazás, no marmelo, nos cítricos, na naranxa, no limón, no pomelo, nas peras, nos figos, nas cabazas, incluso nas ananás ou nas piñas, teñen altos contidos e están esterificados ata un 80% dentro da súa estrutura química con moléculas de metanol. Esas son as pectinas que se chaman pectinas de alto metoxilo. Isto é importante porque ese grado ou grao de esterificación van a determinar a temperatura de xelificación. Canto maior sexa ese grado de esterificación, é dicir, cantos máis grupos metanol estean esterificados dentro desa molécula de ácidos galacturónicos, esa secuencia de ácidos galacturónicos que é a pectina, menos tempo tardaremos en que xelifique, porque a pectina ante unha determinada concentración de sacarosa, que é o azúcar común, é máis un pH ácido en torno a 30, ou a 30, a 3, a un valor de 3, pois formarase un xel termo reversible, que é o que dá lugar a que se formen as xeleas, as mermeladas, en este caso, as confituras. Ben, se ten menos de un 50% de ocupación deses ácidos galacturónicos esterificados con esos grupos metanol, falaremos dunhas pectinas baixo metoxilo ou de baixo grau de esterificación da pectina e as temperaturas de xerificación
que se requerirán serán mayores y requerirás también más tiempo para que se produzca ese gel termorreversible, ainda que empleemos esas concentraciones de sacarados al azúcar común y esos pHs ácidos. Bien, en el caso del cabello de ancho, o nombre de cabello, aparte de que a polpa, que cuando se coce a este tipo de cabaza, se desprende a polpa en forma de filamentos, fíos o fibras. Esto ocurre porque químicamente en esta estructura, de esta secuencia de ácidos galacturónicos, cada 40 ácidos galacturónicos vas a agrupar otras moléculas que son arabnosas, otro tipo de fibra, otro tipo de polisacárido complejo que vaya a disponerse pues hasta en 4 tipos de ramificaciones diferentes, dando lugar, originando a esa disposición en filamento, en fío, en cabello, tan propio, tan característico do cabello de ancho de este tipo de cabazas. Bien, no otro caso, falando de pectina en xeral. En el caso de los amorodos, que son o froitos do bosque, o froitos vermellos, que tienen poca pectina, o esa pectina con un porcentaje de grupos metanol esterificados bajo de un 50% o menos, es va a requerir adición de pectina en polvo, que a pectina también se puede considerar como aditivo, de hecho eleva o no o a letra E es un número 440, que actúa como conservante, como emulsiente, como espesante, tiene varias funciones. Es que se descubrió por un químico que os dejo aquí en baixo nombre a finales del século XIX y comenzó a producir industrialmente, o que os conocemos como E440, a principios o a comienzos del século XX, o no 1905 o 1906. Que os polviños que lle engadimos pues a estes amorodos para facer esa xelea, esa confitura ou esa mermelada. Ben, existe unha prova que podedes facer na casa, que é coller pues, un trociño desa polpa, desa carne, dese froito ou desa froita, unha vez que xa está un pouco cocido, e mesturalo con o alcohol que tedes na casa, de 96 graus. Vedes que se ten moita pectina, inmediatamente cando mesturedes, unha vez que xa está resfriado esa polpa, esa carniña o alcohol de graduación 96, se forma xa unha masa xelatinosa ben compacta que non ocorrerá no caso de que teña pouca pectina, que o que se fará pues, será como pequenos granuliños, non? Ou graos ou disgregacións de esa pequena pectina que dispón e non se formará esa masa xelatinosa como tal. Cando facemos os marmelos, cando facemos as marmeladas, as xeleas ou no caso do cabelo de ancho que é esa confitura, o que estamos facendo é que encendo o froito, a polpa, a carniña e liberando das paredes das células vegetais desa froita ou dese froito a pectina, porque lembrade que a pectina forma parte xunto coa hemicelulosa da celulosa que compón as paredes das células vegetais. Entón, liberámosla a auga. Se liberamos a auga, perdémosla. E perdemos o seu carácter xelificante e o seu grau de esterificación. Para evitar, o que facemos é engadirlle ese azúcar. Cando engadimos ese azúcar, esa sacarosa, que o valor óptimo está en torno o alrededor de do 60 ou 50 ou 60% do peso da polpa ou da carriña que vayamos a empregar para esa confitura, esa xelea ou esa mermelada, pois o que vai facer é ese azúcar reter a maior cantidade de moléculas de auga e favorecer que esas pectinas que están disoltas nesa auga se xunten, se compacten, se unan entre sí e comeza a formarse ese xel termorreversible, é dicir, que vai a ser, pode modificarse con a variación da
temperatura, solidificarse cando enfría e perder esa solidificación se aumentamos moito a temperatura. E tamén decirvos que empregamos o zume de limón para favorecer a unha baixada do pH ou da acidez desa disolución onde se está cocendo ese froito co que vamos facer esa confitura, esa xelea ou esa mermelada. Neutralizamos as cargas eléctricas entre as moléculas de pectinas, que xa sabedes que son esos ácidos galacturónicos en secuencia que poden ter, no caso da cabaza, pues esas ramificacións cada 40 de rhamnosas con esas 4 tipos de ramificacións. É dicir, é unha estrutura moi complexa que ten moitas cargas e baixando o pH a ese medio, acidificando o medio co zume de limón, o que favorecemos a neutralizalas e favorecer que a súa unión, a súa compactación sea maior e que o xel sea moito máis estable. E ata aquí sería a explicación de o que é unha confitura, o que acontece dentro do punto de vista químico para dar lugar a esa confitura e o caso característico que acontece no caso do cabelo de anxo na preparación deste tipo de cabaza. Non sei se estaría desvendo, porque non sei se me dou tempo a poñelo, os vídeos onde Mami Lois pois vos prepara o cabelo de anxo, senón deixaremos aquí no final do vídeo pois de forma o máis resumida que poida. Es que encíame dunha cousa, se queredes facer mermeladas, xeleas ou confituras empregando menos cantidad de sacarosa ou azúcar común, o que podedes empregar é fosfato cálcico, porque o calcio o que vai favorecer é o mesmo que o azúcar é facer que as pectinas se unen entre sí, estén xuntas e xerifiquen, e non empregaredes tanto azúcar, ese porcentaxe do 50 ou do 60% con respecto ao peso da pulpa. Tamén decirvos que canto máis verde este o froito, a froita, é dicir, a cabaza no caso do cabelo de anxo, ou a froita no caso do marmelo ou da mazá, maior será o contido de pectina. É dicir, o contido de pectina depende do punto óptimo de maduración do froito. Nada máis, ata aquí chegaría o vídeo. Moitas grazas, como sempre, por chegar ata aquí, seguirme, apoiarme, dade a matapiollos para arriba se vos gustou o vídeo, a campaña para estar ao pendente de novas recetas, de novos vídeos que irei publicando. Compartide, porque compartir é saber, é aportar coñecemento a todo o mundo. Ademais, aproveitade, porque temos uns poucos de días antes deste día 31. Compartide ese día 31 este vídeo. Para nada, graciñas, vemos no seguinte. Deica logo a todos.